son Carlos, de Eris Mackenzie, encantado. A xente que me conoce de antes ou incluso que me conoce dos últimos temas que saquei en colaboracións, é certo que chega aos conciertos e se sorprende un pouco en canto a temática, en canto a atmosfera dos concis. Baixo do lavadoiro onde María lavaba, topei un anillo de ouro nunha maza colorada, topei un anillo de ouro nunha maza colorada. Ai, É como unha atmosfera máis melancólica, máis oscura. Una niña de tierra de monos ha venido a España con cadenas de oro. Cada vez que la niña bailaba, las cadenas de oro se le voleaban. Esto estaba planteado bastante distinto, porque eu planteara o proxecto como un one-man band levando toda a cacharrada que teño. Pero xusto empecé a estudiar música tradicional e conocín a dos músicos maravillosos e entonces creo que o proxecto medrou un montón a nivel posta en escena, a nivel sonido, de todo. O sea, aportan moito. Que te quería y te quiero. No te acechen la mirada, que vives enamorada y es que te acompaño a sorte. Me debieron de querer tanto para que me olvidaras. Dime conta, e alegro-me de habelo feito a esta edad e non máis tarde, de que cando faso, que te echo ao 100%, as cousas cambian moito, o que ti expresas, o que ti emanas é moi distinto. Falar cos anxos a tope que levaron a vida de rancor, cun burato no peito e un cordel que me ataba unha furna de... Estou enseñando as cousas polas que traballei tantas horas, invertín tantos cartos e demais, un resultado co que estou moi contento. Muchísimas gracias a todos.